Xa vimos algo do baile deles. Podemos xuntar o mellor de ambos e bailar todos xuntos a canción. Que vos parece? Pois pareceme moi boa idea. Eu non estou de acordo. Pois a min gusta máis idea, todos xuntos sempre é mellor. A min non, eu non quero ver como esta xente. Lía, este baile imos facelo por unha boa causa, así que deixe de parvadas que xa es maiorcita. Bueno, vale, pois como xa parece que está todo solucionado, imos a ensaiar todos xuntos a ver que tal nos sai. Tengo bebida fría en la nevera, dulces me dan por toda la escalera, toque de tu toda cinta y el amor digo, o sea, si Pero Lía, que faz? Deixa de empurrarnos. Eu? Pero se non fun. Serás ti que tes os dous pés esquerdos. Non, claro, estamos te vendo. Non entendes o importante que isto para nós e para axudar a xente que o necesita. Bueno, vale, xa paro, pesados. uns días despois, Chicos, miren. Tiene algo moi importante que decirvos. Arquivo a canción con Rose e non vou poder descargalo outra vez. Pide ser improvisado ca canción que eu atopei. Bueno, todos tranquilos. Vamos a improvisar un baile ca canción que non atopou e seguramente vai a sair moi ben. Hola a todos e a todas. Hoy estamos aquí para bailar. ¿Listos e listas? ¡Sí!
Que se me encanta